A boa xestión do amor é ti coidas, ti desexas que a persoa estea ben. Isto é amor. Non é que desexas que a persoa faga por min, me dea, me coide, ti desexas coidar, dar por ela, vela ben. E logo virá a reciprocidade. E se non hai, xa verás o que faz. Pero o amor é de ti para os demais. Daquela, a sociedade esta do narcisismo cultural funciona ao revés. Entendo que o amor é o que a outra persoa me dá. Pero non. O amor, como a todo, ti non podes decidir o que a outra persoa sinten por ti. Sí? Ti podes decidir como ti xestionas o que sintes por unha persoa. Eu por esta persoa sinto isto e valoro-a. Pareceme unha pasada de persoa e quero-a na miña vida. E decido coidala, adaptarme e facerlle un lugar na miña vida e que ese lugar lle sexa cómodo, porque eu a persoa quero e valoro-a. Isto é o amor. Pero este narcisismo cultural, esta sociedade superficial, funciona ao revés. Eu estou aquí vendo a ver se a outra persoa me fai ese sitio na vida e ademais vou querer estar collendo máis sitio, máis terreno, máis así, sen comprometerme eu. Sen eu, que a mí non me coste traballo. Este é individualismo, non? É que eu son así. E logo hai unha cousa bastante curiosa que a teño pensado moitas veces, non? A xente gustalle moito dicir que eu son moi exixente. Eu son moi exixente e moi selectiva. Isto tamén se di dun modo superficial. Esas mesmas persoas, cando ti és exixente, e ao mellor nin tan exixente, non? Porque ti imagínate, mira, que eu quero lealdade, honestidade, pois unha persoa que nos valores principais este en liña comigo, chamanche intensita outra vez. Uf, que intensita. Uf, que exixente. Uf, canto pide. Ai, eu non lle podo dar porque eu son unha persoa moi exixente. Perdona? Como vai isto? Ti és moi exixente, mais devalúas a quen é exixente. Individualismo absurdo de facer o ridículo, que é reivindicar e poñer en valor que ti és moi exixente mentras devalúas a exixencia dos demais. Daquela, ti non és exixente, ti non sabes o que queres. Ti és unha persoa que tenta adaptarse a unhas dinámicas sociais que son bastante disfuncionais, que te colocan nunha situación de falta de honestidade contigo, que quizáis, desde esa falta de autocoñecemento, ti non sabes o que queres. Ser honesta comigo mesma é ser responsable afectivamente comigo. Recoñecer as miñas necesidades é ser responsable afectivamente comigo. Moverme en relacións superficiais onde non expoño con vulnerabilidade as miñas necesidades é unha irresponsabilidade afectiva comigo mesma. Porque eu debo facer o que está na miña man por cubrir as miñas necesidades emocionais. E estas pasan polos vínculos. Pero eu non podo manipular as outras persoas para satisfacerme eu. Eu teño que ser honesta e transmitilo. Se eu son responsable afectivamente comigo, casi que o vou ser cas outras persoas. Que rollo, é un pouco unha roda. Pero é moi o de que todo comeza por unha mesma, é que de verdade non me canso de dicir que en vez de estar mirando para os demais, para o que me aportan, para como se comportan, para como fan,
hai que mirar como son eu, como me comporto cas outras persoas, como eu fago as cousas. E, por suposto, que eu preciso, que é o que eu preciso. A veces a xente di, pois eu non sei o que quero, sei o que non quero. Mira, tes que saber o que queres. Porque saber o que non queres sirve para andar escapando de cousas. Escapas, estás todo o tempo escapando do que non queres. Pero cara onde vas, non? Vives ao chou, que aquilo da... Alicia no País das Maravillas, non? Cando ela chega aí a un cruce, está o gato, e pregúntalle ao gato que camiño debo tomar. E o gato dille a Alicia, cara onde vas? E día, non o sei. E o gato dille, se non sabes a onde vas, dá igual o camiño que tomes. Daquela, na vida non basta dicir, eu o que quero non o sei, pero o que non quero sí. Porque saber o que non queres é vivir na fuxida de cousas que ti sabes que non queres. Pero cara onde fuxes? Cando ti chegas a ese cruceiro e hai 3 ou 4 camiños, só vas saber que este non o queres, pero como vas saber cal dos outros camiños queres? Temos que saber o que queremos na vida. Daquela dicir que... Sí, dicir que ti sabes o que non queres é dicir que nada che vale. Estás dicindo claramente que nada che vale, estás dicindo que non sabes o que queres. Que é así. Sei o que non quero, pero o que quero non o sei, vale. Pois... falta de autocoñecemento. Non sabes realmente o que queres porque non sabes o que precisas. E logo na sociedade está a mensaxe de non precisar. Non precisas, non podes precisar. Eu ás veces digo, mira, eu non preciso traballar, isto no traballo uso moito, e pártense de risa cando di, pois a ver, que falta nos fai traballar, digo, a min non, a min só me fan falta os cartos. E pareceme un exemplo moi guai de saber o que precisas, e para obter o que precisas sempre hai algo que ti tes que facer. A ver, é que a xente co capitalismo entende todo. Pois no resto é igual. Que eu que necesito unha persoa que me queira e que me coide e que tal. Pois tens que traballar, sabes? Eso é un salario emocional que ti precisas como ser humano. Necesitas vínculos emocionais fondos, non? Onde podes ser vulnerable e todo, pero tens que traballar. Que eu lin unha vez na rede. O amor como a terra, para quen o traballe. Pois sí, sabes? É así, o amor para quen o traballe. E ti, pois, tamén tens que tomar estas decisións de dicir, pois esta persoa non está traballando, esta leiriña que estábamos aquí, temos aquí unha leiriña a medias e, hostia, sabes? Non a traballa. Este noso espazo de afecto, de amor, non? Non o está traballando e daquela, pois eu, mira, esta terra xa non é para ti. Non, a xente, cando explicas co traballo e con cartos, todo se entende. Sí, gústame esa idea. O amor para quen o traballe.